O PP de Ribeira lamenta a xestión do Concello do aparcadoiro do Centenario. Os populares recibiron queixas dos abonados polo cambio das tarifas. O Partido Popular de Ribeira vén de amosar o seu resitamento e malestar pola situación do aparcamento do Centenario. A súa portavoz, María San Pedro, apunta que son varios os abonados que están contrariados pola xestión do aparcadoiro. Estamos denunciando dende fai moitísimo tempo a mala praxis coa que se levou a cabo o rescate do Parque Centenario, pero non só no que se refire ao tema administrativo e ao tema económico, que todavía está por ver o que nos pode chegar. Estamos a falar do que é a organización desas novas tarifas, do que é a organización da municipalización e da xestión que dende o goberno municipal se está a facer do que é, como digo, a xestión do aparcamento, dende logo está tendo consecuencias, está tendo moitísimas queixas por escrito, follas de reclamacións por parte, neste caso, dos abonados. Eu lle dixen en repetidas ocasións, dende o goberno tripartito, sempre negaron a maior, que non houbo ningunha comunicación cos abonados do parking do Centenario. Xa que recorda que a xente soubo deste cambio de tarifas a través dos medios de comunicación. E o que non lê a prensa, dende logo, se enterou cando recibe un SMS que lle di que ten que ir a asinar un novo contrato. Ese novo contrato que efectivamente viña cunha carga económica, que se aumentaba, un novo contrato no que se ti pagabas todo o ano por adiantado tiñas unha rebaixa de 100 euros, me parece que son, e polo tanto, eles que tanto presumen de ser o goberno da xente, o goberno que pensa na economía e nos bolsillos das persoas, neste caso me parece totalmente injusto que unha persoa que teña xa as súas dificultades para pagar unha mensualidade e a que lle poden supoñer moito ao final de ano 100 euros, pero que non teña a posibilidade de poder acceder a este prezo bonificado ou non poder facer un só pago de todo. San Pedro lamenta que non se tratara os abonados do aparcamento da forma adecuada. Reclamouselles en diferentes ocasións por parte de todas estas persoas información, se lle reclama que teñan unha reunión, que teñan unha xuntanza, que informen a xente de como se vai a poder entrar e sair dese aparcadoiro. Dende logo, esta é unha negativa máis por parte do goberno tripartito a atender á veciñanza. Esa atención da que tanto presume o alcalde de 24/7, dende logo non hai máis que sair á calle e ver que de 24/7 nada, 0 de 0. A veciñanza vai ali e non hai maneira de poder falar co señor alcalde. Neste caso falamos do aparcadoiro do Centenario, falamos dese descontento da veciñanza por ter que ser trasladada ahora mismo á planta terceira. Planta que, segundo apunta a voceira popular, atópase nunhas condicións bastante malas. Con goteras, unha planta que ten un cheiro tremendo a humidade e unha planta que agardamos que vayan a mellorar nos próximos tempos, pero a xente ten ali os seus vehículos e, polo tanto, a xente está pagando e quer ter un servicio á altura do que abona. Por tanto, nós lle pedimos ao Executivo local que trate a veciñanza, que trate, neste caso, os abonados do aparcamento como os ten que tratar. Que pide información para os abonados e que o goberno local atenda as súas dúbidas o antes posible.